O pasado 31 de xullo, Cándido Meixide fíxose coa presidencia da Asociación de Veciños de Vilaxoán tras gañar as eleccións. A nova directiva presentarase aos socios o vindeiro día 25 de setembro nunha asamblea ordinaria. O equipo de Meixide promete traballar para que se recoñeza Vilaxoán como unha vila e non como un barrio. A idea é continuar un pouco na liña que tivemos cando estábamos na plataforma, non? Esa liña reivindicativa de que Vilaxoán ten moitos problemas e que hai que recuperar, non? E despois habrá outra liña que será a liña un pouco máis cultural ou máis de conseguir cousas para Vilaxoán que xa non hai, non? Entonces, pues, bueno, vamos a traballar un pouco máis que nada na idea de que Vilaxoán recupere a identidade de vila. A nova directiva pon varios obxectivos polos que comezar a traballar, como as melloras da seguridade viaria ou dos sistemas de saneamento da vila, pero unha das súas principais reivindicacións é a recuperación da praia. A praia que, bueno, foi un despropósito no seu día por non controlar precisamente o tema das mareas, a area se iba, outro despropósito foi colocar unha tuberías, uns registros de pluviais, que a marea están ao aire, peligrosísimos, ademais, entonces nós queremos que o Concello se molle en ese sentido e, bueno, pues, por fin, o sea, faga un plantexamento sostible da praia, non? Porque a praia é a gran chamada de Vilaxoán neste momento. A nova directiva continuará traballando cos mesmos obxectivos que teñen na plataforma Experta Vilaxoán, unha plataforma que continuará co seu traballo, iso sí, sen Cándido como voceiro. Non, vai continuar. Experta Vilaxoán é unha plataforma. A plataforma son moi boas porque son as que fiscalizan precisamente as asociacións. O sea, marcan un pouco a pauta, son os que nos tiran das orellas, non? Así como nos fixemos ca asociación anterior, porque non actuaban como tiñen que facer, e creouse a plataforma. Pois, nese sentido, a plataforma vai seguir. O equipo de Cándido Meixide agarda reunirse con todas as administracións para comezar a exixir melloras en Vilaxoán. O primeiro encontro terá lugar o vindeiro mércores coa concelleira de Cultura de Vilagarcía.